Abelaiñas eléctricas. Autora: Sica Romero. Narradora: Chelo Díaz. Así as ideas loucas que eu teño, as imaxes de múltiples formas de estranas feituras, de cores incertos, agora asombran, agora aclaran o fondo sin fondo do meu pensamento. Vaguedás, Follas Novas, Rosalía de Castro. A miña nai, irmán e avós, a Susá e Coco. Olivia. A iso das 7 espertas. Non entra a luz. Das volta por outro lado. Nico o teu carón. Dor punzante no abdome, na zona lumbar esquerda. A iso das 7:15 érgueste. Descorres un pouco unha das cortinas. Os laranxas, os rosas e os amarelos comezan a darlle texturas ao seu. Na cama, o sangue vermello do teu útero. Agarras lápis e caderno e enxeñas como comezar esta tua historia. Non sabes como empezar, nin idea de para que facelo. A maleta pegada contra a cama. Fas algo de barullo a ver se Nico esperta, pero nada. Di algo que non se entende e pega media volta. Nico, borboriñas llena a orella. Collo que queiras da cociña, responde como ben pode aínda dormida. Saes da cama arrebolando as pernas por encima da maleta. Pos novamente a roupa que levabas onte e saes do cuarto. Súa nai traballando, o pai segue aínda dormindo porque traballa de noite. Mama Asunción no cuarto de estar de lado dunha fiestra coas contras achegadas cose e descose nun mandil novo de riscas azuis. Pero se non hai nada que coserlle, pensas. Achegaste a ela e chantaslle un bico. Mírache sorrinte e diche: «Ai, María, trae para aquí eses pantalóns que chos coso nun tris». María é a filla. Miras para os teus pantalóns rotos. Non te preocupes, mamá Asunción. Vas á cociña, o cuarto de enfronte, preparas un colacao para non facer ruído coa cafeteira. A iso das 7:30, miras con pupilas perdidas pola fiestra. O ceo cheo de luz, sen nubes. Un chimpo ao notar unha man no teu ombro. «Puideches dormir?» pregunta Nico. «Non moito», dislle Franca porque con ela non simulas. Aínda ten os ollos medio pechados e leva posta a bata rosada da súa avoa. «Que tal vai?» pregunta Nico mirando desgello a mama Asunción. «Non moi ben, para que nos enganar?» Xírase para mirar a silueta da avoa que segue a coser na estancia do lado. A luz que entra velada por enfrente das fendeduras das contras ilumina a súa cara alveada pola vellez. Os cabelos brancos e finos son coa luz escuma que traslosa a súa pel. Non o dicen alto porque dicir estas cousas non vai contigo. Nico dá a volta cun xesto de negación e ponse a preparar café, mentres che solta información que entra en ti a medias. «Xa lle dixen a meu tío que lle ías hoxe para alá», di. «Por el empezas na cafetería xa de xa, en canto ti poidas. Metinche as 3 chaves do piso no bolso, que xa nos esquecíamos». Reláxache o son da súa voz e o ruído dos cacharros que manexa con delicadeza. «Escoítasme?» Di mirando os teus ollos perdidos. «Por agora estará soa no piso. Miña tía non quere meter nunca a ninguén se non lle de total confianza». Abre un bote novo de leite. Mírache seria, pensativa. Pásache unha taza con cheiro a gloria bendita. Bebe un grolo de café. Cae na conta de algo. «Olivia, sabes facer café?» Sei. Mírala cos ollos que din estás má salvar a puta vida. «Non te me poñas melindrosa, que nos coñecemos». «Olivia!» Di alarmada dando un golpe na mesa como recordando algo tremendamente importante. Poslle cara de «que pasa?» sabendo que non é nada terrible, porque esa reacción súa é de cando está a exagerar algo que en realidade tampouco é para tanto. Sorprende que despois é a que máis serenidade mostra nos problemas de verdade. Diche que lle prometeras ir con ela á meiga de Baíñas e que ao final marchas sen irdes, cousa que é verdade, pero... Ai, que ben a coñeces. Estaba aproveitando para facer un chisco de melodrama. Que sustos me pejas, Nico, que non marcho para sempre, En canto vexa unha oportunidade veño de visita e pasamos por todas as meigas que queiras, prométocho. Saca ricos e melindres e di son de Melide, come. Mordes coas moas un cacho de rico. Vou contigo ao aeroporto. Asé no teu de negación. Nico, están que te cajas. Tua nai sabe que marchas? Miña nai? Risa sarcástica túa. Miña nai díxome que lles facía un favor marchando, a ela e a meus irmáns. Quedas pensativa. Pero a Laura quedaba tristeira, dis polo baixo lembrando os seus ollos de total desalento, e tratas de non vir abaixo pensando na túa irmán pequena. Como non me contaches iso onte? Sabe lo susto que levei cando avisaches de que viñas ás tantas da noite? E coa cara que traías. Olivia, di seria, pensei que morrera alguén. Que va, o careto que traía era efecto secundario da pedazo discusión. E por onde che deu? Pois deume por soltarlle a miña nai que tiven sempre que facerme cargo de...
Sample complete. Ready to continue?